Teatro, cine, ópera, danza, circo, concertos e actividades infantís centran as propostas programáticas do Teatro Principal para o segundo semestre do ano. Comeza o 12 de setembro con Don Ramón María del Valle Inclán, unha reflexión sobre a validez da literatura para entender a vida. Os días 18 e 19 de setembro será a estreia nacional do novo espectáculo de Sarabela Teatro, A Cincenta que non quería comer perdices. A través dun conto moderno para nenos e nenas, revisa con humor o papel que desempeñou a muller durante moito tempo. La madre explora os límites da soidade, o vacío e a cordura o 20 de setembro. Go Home, de etiqueta negra dirixida por Tito Asorei, é unha comedia que observa a realidade así como as súas problemáticas asociadas a Galicia. Será o día 26 de setembro. O 27 de setembro será a estreia nacional da ópera galega Loba Branca, de Brais González. A súa música está inspirada na música tradicional galega e noutras influencias celtas. Entre o 28 de setembro e o 6 de outubro, acollerá a programación do OUF e posteriormente a FITO. Así como a un festival de blues, moitas outras obras teatrais, o concerto da Real Filarmonía de Galicia, outro de gospel e actividades contempladas no programa Nadal en Familia.